E agora pasamos ao Ribeiro. Neste caso, Ribadavia ven de contratar a unha empresa sen ánimo de lucro que favorece a inserción laboral ou a reposición tanto de plantas como de xardineiras do municipio. O Concello de Ribadavia encarga á empresa Dixardín a reposición de xardineiras e plantas. Trátase dunha empresa que forma parte dunha organización empresarial sen ánimo de lucro, de carácter multisectorial, cuxo obxectivo é fomentar o emprego de calidade das persoas con discapacidade e persoas en situación de risco de exclusión social e a súa inclusión na actividade económica, social e empresarial de Galicia. Con esta actuación, o Concello de Ribadavia consegue un dobre obxectivo. Dunha banda, mellorar a imaxe das rúas de cara ao verán e doutra banda, reforzar o compromiso do Concello co terciario sector, o sector da economía social.